A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 5.177, deles 1.301 son da área da Coruña, 1.050 da de Lugo, 543 da de Ourense, 316 da, da de Pontevedra, 768 da de Vigo, 938 da de Santiago e 261 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 49 están en unidades de cuidados intensivos, 120 en unidades de hospitalización e 5.008 nos seus domicilios. Polo da agora en Galicia, hai un total de 172.679 persoas curadas, registrándose 2.592 falecementos. O número de doses de vacina contra a COVID-19 administradas é de 4.196.758.